Pois está divertida, non me acordaba deste xogo. Mola, mola, sí, sí. Pois vou encender o meu último pitillo. Que iba a deixalo, pero ao final... Eu non fumo. Pero bebes. Bueno, hoxe. Ela tanto se me nota. Que va, home. Son eu que teño bo ollo. Pero xa estaría, non? Bueno, muller, unha máis. Sígueme contando. Sando foi a última vez que te cogiste unha boa borrachera? A última vez que me emborrachei, pois a Guadalupe pasada sería. E este Nadal, pois tiña pensado ir tomar unhas copichuelas, pero... Digo así, unha merda de ano. A ver, eu algo ainda salín. Si se lle pode chamar así. Xa. Eso sí, ás 11 na casa. Que todo isto... Que hora é? Vai pa media. Como vai para a media? 10 e 20. Vasme facer sacar o móvil? A ver, señorito. 22 e 27, así correcto? Moito mellor. E ti pa onde ibas? Bueno, máis ben de onde viña, de traballar. Pero bueno, con todo isto que está pasando, estamos cerrando antes, xa sabes. Bueno, se che sirve de consuelo, conseguistes que miña abuela, que sempre odiara comida por correo, como lle chama ela, pida a domicilio os domingos. Sí? Sí. Jo, que mona. Tamén é raro que non coincidíramos nunca hasta esta noite, verdad? Sí. De feito, eu pensei que conocía todo o mundo de Rianxo, así máis ou menos da nosa edad, pero... Vese que non. E a que te dedicas ti? Eu son enfermeiro. Pero, bueno, agora non estou traballando. Bueno, pero seguro que pronto empezas. E meu abuelo estuvo ingresado. Cando empezou a pandemia, sí. E como se chama? Teño unha foto aquí no móvil. Manolo. Sí? Canto lle querían ali a este home. Eu nunca o atendín, pero queríanlle moito. E que tal lle vai? Ben, ele é moi forte e estou pasando ben. Aínda que fai un mes que non mo chamo. Nin a miña abuela. Dios, cantos vou botar de menos. E a miña nai. E o meu pai. Queres o meu teléfono? Non. Pero podes chamarlle. Non, xa estou ben. Bueno, creo que debería irme, vale? Foi un placer coñecerte a pesar de todo. Estás ben? Tranquilo, xo asimilei. O que? Podo axudarche? Non, agora xa non. Espero que che vaya ben. Pero dame un abrazo, que ao final hasta che collen cariño de tanto falar. Non. Un abrazo non. As distancias. Mascarilla. Polo menos estás concienciado en algo. Ai. Nada, que espero que che vaya todo ben, vale? E que encontres traballo e eso. Pareces mo chaval. Que está pasando? Como cheguei eu aquí? Por aí, non o ves? Fronte ao alcohol, fronte ás distraccións, fronte ás irresponsabilidades, ti decides.